gracias por vuestra presencia. Bueno, estamos hoxe aquí para presentar as actividades de conciliación da vida familiar e laboral que organiza o Concello de Ourense a través da Concellería de Educación. Actividades que se van levar a cabo en diferentes instalacións municipais, neste caso, Aula da Natureza, onde vai haber actividades pola mañá e pola tarde, e bibliotecas municipais, onde vai haber actividades pola mañá. Estas actividades de conciliación da vida familiar e laboral teñen un triple obxectivo xeral e despois teñen obxectivos máis concretos, non? Entre outras cousas, que se pretende facer con estas actividades? O primeiro, darlle resposta a aquelas familias que non teñen donde deixar os nenos e as nenas en horario de traballo ou en horario que eles queran disfrutar de outra maneira. Segundo, esa resposta que se lle dá, esa atención aos nenos non é só telos aí o que sería guardalos e máis para nada, senón que vai a cumplir outro obxectivo. Os rapaces van estar tanto nas bibliotecas municipais como nas aulas da natureza aprendendo, pero aprendendo xogando, é dicir, realizar actividades de aprendizaxe, pero sempre cunha metodoloxía activa, e donde se parta do xogo.